Esta mañá era presentada no Concello a segunda edición do trofeo Vila de Noia de Patinaxe. A competición organizada polo Club Noia Patín en colaboración coa Federación Galega de Patinaxe e o propio Concello terá lugar este sábado 23 de novembro no pabillón Agustín Mourís. Prevese unha participación próxima aos 100 patinadores, sumando todas as categorías, dende pequenos a maiores. Todos os niveis, desde o nivel 0 hasta a categoría amateur, e os participantes compiten no último nivel que teñen superado na categoría de niveis. Entonces, nunca poden competir en un nivel superior ao que teñen pasado. Sempre, como máximo, no nivel que superaron anteriormente na fase de niveis. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, animando a acudir ese día ao pabillón municipal a presenciar este torneo, no que vai a haber unha ampla representación local. Agradecemos, dende o Concello, o gran traballo que fai a directiva do Club Noia Patín porque sexa un deporte visible, algo que na nosa vila pois non estaba sendo do todo participativo porque nos últimos anos pois facíase unha gala de patinaxe, pero a verdade é que competicións como as que se están levando a cabo nestes últimos meses pois non se estaban facendo e o agradecemos porque é un atractivo máis para o deporte da nosa vila. Queremos pedirvos a vosa asistencia, que veñades a disfrutar deste magnífico traballo que fan estes deportistas, que é un deporte moi vistoso, e o cal queremos tamén dar enhoraboa polos éxitos do ano pasado e pedirlle que, polo menos, que volva a ser como a temporada pasada.